Bos días a todos e a todas, veciños do Grove. Quero en este día trasladarlles un mensaxe porque estamos a vivir unha das semanas máis importantes en todo este procedimento que todos conocemos e somos sabedores da pandemia. Os datos que nos están trasladando fontes oficiales, tanto de Sanidade como da Xunta de Galicia, nos din que se fai 4 días en Galicia había 700 afectados, 4 días despois hai 1.400 afectados, é dicir, se está multiplicando por 2 en 4 días. Isto quere dicir que o nivel de infección e contagio é alto, cando habitual sería 2,8 multiplicar por 2,8 en 5 días, pois agora estamos multiplicando por 2 en 4 días, a pesares de que hoxe se cumplen 10 días de confinamento. Quero, polo tanto, dicir que hasta o próximo domingo seguramente podemos detectar ou se poden confirmar algún positivo máis por contaxio previo ao confinamento, é dicir, por as nosas actividades ou relacións personales antes do confinamento, pero a partir desta mesma semana, xa a finales desta semana, superado o período de incubación, os contaxios soamente se van a poder producir en aqueles momentos que saiamos da casa para facer algunha das actividades que están permitidas. E aí é onde quero incidir principalmente. Polo tanto, é moi importante, máis importante que nunca, gardar o confinamento. Volvo a reiterar e insistir, o estado de alarma significa que o normal e o principal é quedar na casa. Todos e todas temos a obriga de quedar na casa. Solamente podemos salir da casa baixo cuestións totalmente xustificadas. En este sentido, quero tamén informar que desde onte as forzas e corpos de seguridade do Estado, aquí no Grove, Garda Civil e Policía Local, están aplicando xa infraccións. Pasamos un período de información, divulgación, sacamos a megafonía ás rúas para informar a todos os veciños e veciñas do Grove. Creo que a día de hoxe ninguén pode darse por non informado. Polo tanto, as infraccións van a ser rigurosas e estrictas. E quero decir que o coste das infraccións, a sanción económica, ten un importe mínimo de 600 euros. Mínimo. De aí para arriba, dependendo da sanción. En este sentido, quero reiterar que non se poden pasear cans a máis de 200 metros da residencia ou domicilio. Non podemos utilizar os cans para dar voltas pola nosa vila, polas nosas rúas durante horas ou en quilómetros. Eso está prohibido e vai a ser sancionado. E insisto, 600 euros de multa mínimo. Non podemos tampouco camiñar máis de unha persona pola rúa se non está enteramente xustificado. E a xustificación é que podamos ir acompañados dos nosos fillos e fillas cando vamos ao súper ou cando vamos á farmacia, por poñer un exemplo, porque nos podemos deixar solos. Igual que con persoas dependentes, con enfermedades ou persoas maiores que non podan quedar soas na casa e que nos teñan que acompañar para facer ese servicio. Fora diso, está totalmente prohibido. Está totalmente prohibido pasear. E a día de hoxe, a policía me está informando que sigue habendo veciños e veciñas que están paseando polas rúas. Está totalmente prohibido pasear. Ademais, outro dato é que non se pode acudir, e en isto me quero referir principalmente aos estudantes do Grove, non se pode acudir, por poñer un exemplo, a Santiago, a Pontevedra ou a Vigo, ao meu piso de estudiante a recoller unha serie de roupa que me quedou ali. Eses traslados están multados tamén, están sancionados e a multa mínima é a partir de 1.000 euros. Polo tanto, e a veces parece
e incluso que teñamos que insistir en isto, e que vulgarmente, se me permiten a expresión, acudir aos bolsillos para aplicar unha normativa, pero teño que insistir en elo. E a cuestión económica é importante. Por lo tanto, todo isto está prohibido. Como decía antes, podemos salir das casas en este confinamento? Sí. Para que? Pois para acudir aos supermercados, mercados ou todo tendas de alimentación para comprar produtos de primeira necesidade. Primeira necesidade. Me van a permitir que poña outro exemplo que creo que é tamén moi clarificador. Onte, unha das infraccións postas pola Policía Local foi para un veciño que de San Vicente se traslada ao Grove, para acudir a un supermercado a comprar cervexa. Eso non é un produto de primeira necesidade e, polo tanto, eso tamén está sancionado. Os produtos de primeira necesidade están publicados e recollidos nunha das instruccións decretos que nos traslada o Goberno e que publicaremos na página web do Concello de Grove, nas redes sociales e nos medios de comunicación. Lóxicamente, podemos comprar outros produtos, pero sempre baixo a xustificación clara de que son a principal causa de salir da domicilio son comprar produtos de primeira necesidade. Acudir a comprar medicamentos nas farmacias ou en algún outro establecemento que está aberto, quioscos de prensa ou estancos. E algunha actividade económica máis de servicio público ou de atención pública, pero sempre xustificado. Por lo tanto, por favor, sexamos todos moi responsables en este sentido e soamente saíamos da casa para comprar produtos de primeira necesidade. Non se pode visitar amigos ou familiares por ocio. Todos estamos botando nestes días de menos aos nosos familiares e aos nosos amigos, pero non podemos, lamentablemente, salir ás súas casas, aos seus domicilios para compartir uns momentos, unha cea, unha comida. Soamente podemos asistir ao domicilio en casos de emerxencia e necesidade por asistencia a persoas que así o necesiten. En ese sentido, ademais, quero comunicarlles que xa desde fai varios días, pero ademais, como entramos na semana crítica, na semana importante, que, como decía anteriormente, se podan detectar casos que xa estaban contaxiados e que agora poden aflorar, e a partir de aquí, lóxicamente, solamente os contaxios se podrán dar por as saídas que fagamos dos nosos fogares, das nosas casas. As medidas que xa estamos tomando, que estamos levando, pero que vamos a intensificar. Así pois, decirlles que temos o camión baldeador do Concello de Grove totalmente adaptado ao hipoclorito que estamos utilizando para desinfectar e todas as mañáns a primeira hora polas rúas do Grove está pasando o camión baldeador no Grove e no rural, Reboredo, Balea, San Vicente tamén. Estamos baldeando con desinfectante para desinfectar de xeito xeral as rúas. Así mesmo, estamos tamén xa cos sulfatadores e os peóns operarios do Concello do Grove desinfectando os centros que ahora mismo están abertos e que poden ser un pouco o foco de posibles contagios debido a que son donde se pode concentrar a xente ou donde pode acudir a xente. Isto quere dicir que estamos desinfectando as zonas e as áreas de entrada e salida de supermercados, tendas de alimentación, farmacias, estancos, caixeiros. Por favor, moito cuidado se vamos aos caixeiros, porque aí todos tocamos coas mans, e instalacións públicas, ademais de limpeza de papeleras. De xeito exhaustivo periódico, todos os días, os traballadores e traballadoras do Concello de Grove no área de limpeza están con sulfatadores para limpar e desinfectar con produtos todo isto. Tamén, por suposto, o mercado municipal. E, ademais, todos os días pola mañán estánse desinfectando individualmente todos os contenedores de basura e do resto de selectivos, plásticos, vidrios e cartón. Estámoslo facendo todos os días, pero aí quero pedirlles a máxima sensibilidade, a máxima responsabilidade de higiene. Por favor,
cando vayan a depositar o lixo nos contenedores, eviten tocar as tapas coas mans. Se non teñen guantes, que sería o mellor poñer os guantes para botar a basura e despois de botar a basura sacar eses guantes e botalos ao lixo, porque xa non se poden utilizar, senón, por favor, con gel. O xel que está ahora mismo hidroclorado, pois que se poda hidroalcohólico, perdón, que se poda utilizar para desinfectar antes de botar o lixo e despois de botar o lixo. E se non, ao salir, antes de sair da casa e despois inmediatamente ao entrar na casa, lavar con agua e xabrón abundante para desinfectar, porque ahora mismo os contenedores de basura poden ser un punto de posible contagio. Nós estamos facendo labores a nivel municipal de desinfección, pero iso todo é moi importante. Ademais, tamén, esta mesma tarde, poñeremos nas redes sociales oficiais do Concello do Grove instruccións de que temos que facer unha vez que entramos nun supermercado, nunha tenda, no mercado municipal ou nunha farmacia. Por favor, e sei que ademais os supermercados e o mercado tamén o vamos a facer, están poñendo a disposición o xel ou guantes, botar xel antes de poñer os guantes e despois de poñer os guantes. Por favor, sende moi responsables e moi sensibles, non tocar un por un diferentes produtos se non ides a recollelos e depositalos na cesta, non adedes tocando os diferentes produtos no supermercado, porque iso é unha posibilidade de contagio, e extremade as medidas higiénicas nestas actividades, na compra de medicamentos, acudir ao mercado. Por que? Porque a día de hoxe e co transcurso do confinamento van a ser os puntos de posibles contagios. Ademais, se algúns de vós estades acudindo ao vosso posto de traballo porque seguís traballando, extremade as medidas higiénicas. Por favor, é moi importante. Así pois, tamén, cando vayamos ao súper, que é un punto importante, manter as distancias e guardar as medidas de seguridade que todos están trasladando. Por outra parte, a nivel de asistencia social, desde o Concello estamos nos últimos días tamén tomando diferentes medidas, estamos proporcionando mascarillas ao personal auxiliar de asistencia a domicilio, estamos facilitando en situacións de emerxencia social totalmente xustificada a posibilidade de un domicilio, a posibilidade de un aloxamento, cubrir gastos de primeira necesidade e, como digo, non é un servicio xeralizado, é un servicio única e exclusivamente para aqueles casos puntuales de emerxencia social que desde os servicios de asuntos sociales nos informan que necesitan auxilio. E aí estamos acudindo. Aproveito a ocasión para que aqueles hostaleiros do Grove que podan poñer a disposición hotéis, pero principalmente campis ou bungalows que son individuales para poder aloxar algún tipo de estas persoas que necesitan esta emerxencia social, sería moi interesante que se puderan poñer en contacto con servicios sociais do Concello do Grove ou emerxencias do Concello do Grove para facer unha base e poder dispoñer de aloxamentos se así necesitara. Insisto, porque temos exemplos para todo. Soamente casos totalmente xustificados e de emerxencia social. En ese sentido, tamén vamos a solicitar unha axuda económica que nos ten concedido a Diputación de Pontevedra para comprar máis material que podamos proveer, mascarillas, EPIs, material de protección e de prevención, sempre cando o mercado non o suministre, porque agora estamos tendo un problema tamén de suministro no mercado, pero pouco a pouco podemos ir facéndonos con todos estes produtos. E ademais, como insisto, podemos sufragar determinados gastos a través deste fondo que a Diputación de Pontevedra concede e dá ao Grove. En este sentido, sei que moitos de vós estades facendo mascarillas domésticas. Aproveito a ocasión para trasladarvos o noso agradecemento social por esta labor, pero en este sentido tamén quero decir
e o noso concelleiro Javier Caneda, concelleiro de Sanidade, vai a tamén trasladar unha serie de instruccións que nos estamos informando a través de medicina preventiva de as condicións que ten que acadar estas mascarillas. Quero decir que estas mascarillas, a poder ser que sexan de doble capa, que se laven a altas temperaturas antes do primeiro uso, porque así nos van a permitir desinfectalas, que sempre que as utilicemos coas gomas, poñelas e sacalas desde as gomas, nunca toquemos a mascarilla en sí, porque pode ser unha forma de contaminalas, sempre coas gomas, sacalas e poñelas, e sobre todo, é importantísimo, estas mascarillas domésticas son mellor que non ter nada, pero non evitan o contagio. Poden evitar que nós, se somos transmisores, poidamos contagiar a terceiros. Quero con isto decir, por favor, que non teñamos unha falsa sensación de que estamos totalmente protegidos. É bo, mellor que non ter nada, polo tanto, nós as estamos recollendo, e quero agradecer a todos a Asociación contra o Cáncer e os Dolores que están facendo, e aqueles voluntarios, voluntarias que as están a facer e que nós as estamos a repartir, sobre todo entre os auxiliares de asistencia a domicilio, algún operario do Concello do Grove, para non contaxiar, pero o nivel de protección que teñen é ese, que permiten non contaxiar a terceiros, pero non evitan que nós nos podamos contaxiar. As mascarillas que cumplen os requisitos de non contaxio son de outro nivel, nivel 2, nivel 3, e que ahora mismo nós temos en algúns servicios municipales, pero non temos disponibilidade para ofrecer todo o que nós desexaríamos. Por lo tanto, aquí as instruccións son claras: máxima higiene individual, agua e xabón, que é o máis efectivo e o máis eficaz. No Grove temos a día de hoxe 2 positivos recoñecidos. Certo é que nos trasladan información que hai varias persoas que están agora cos test esperando resultados. Como digo, o Grove tampouco está libre desta pandemia, de tal xeito que é importantísimo en estes próximos días, máis que nunca, manter o confinamento na casa. Por regla xeral, importantísimo, quédate na casa, quedémonos todos na casa, porque é a mellor medida de que isto non siga estendéndose e contaxiándose. En estes días podemos detectar casos que xa viñan contaxiados antes do confinamento, pero a partir da mitade desta semana, posiblemente os novos contaxios son a raíz despois do confinamento, e en ese sentido solamente se contaxiarán aqueles que podan ter algún tipo de contacto, como digo, en estas actividades permitidas. Por lo tanto, o que quero dicir é a máxima responsabilidade, a máxima sensibilidade e a máxima higiene. Quero agradecer públicamente e en nombre de todos e todas o traballo que están a facer as forzas de seguridade do Estado, Policía Local e Garda Civil, o Servicio Municipal de Emerxencias, os operarios e operarias, traballadores, traballadoras do Concello de Grove que siguen atendendo os servizos. Todos aqueles traballadores dos establecementos de alimentación, desde tendas de barrio, tendas de calle, de rúa, supermercados, mercados municipales, panaderías, os que están atendendo as farmacias, os que están atendendo ao público en establecementos como estancos ou quioscos de prensa. Gracias polo voso traballo, pola vosa colaboración, e gracias porque sondes a vía de que podamos seguir obtendo os produtos de primeira necesidade. Gracias aos transportistas que nos están extraendo todo o material e todos os produtos de alimentación. Gracias aos voluntarios e voluntarias que os ofrecéstedes para auxiliar a persoas con necesidade, para levarlle produtos, alimentos
medicamentos. Temos máis voluntarios, por sorte, en este pobo que necesidades. Máis personas, máis voluntarios e voluntarias que personas que están solicitando estes servicios. Gracias a estes voluntarios e voluntarias, costureiras que estades facendo este traballo de aportar mascarillas, que tamén son moi importante para todos nós. Gracias a todos aqueles e aquelas que estades de alguna medida colaborando e participando en superar este estado de alarma e esta pandemia. Non podo dicir nada máis que sentirmos todos orgullosos de toda esta colaboración voluntaria. E remato agradecendo tamén, antes de rematar, a doación de máis de 170 traxes totalmente aislados que moitos de vós tiñades nas vosas casas ou nos vosos negocios e que foron doados e que lle estamos dando nós en doación aos traballadores e traballadoras do 061 que están aquí no Grove en outro servicio. Gracias ás vosas doacións somos capaces tamén de suministrar material a outros servicios que nos lo están pedindo e demandando porque non teñen capacidade de obtelo en outras fontes. Por lo tanto, moitísimas gracias por todo este material que estades doando e que estamos centralizando a través do servicio de emerxencia. E remato xa facendo un chamado a todos vós. A cada un de nós somos responsables. Por lo tanto, moita prudencia, moita prevención, moita hixiene e moita responsabilidade. Moita solidaridade. Solidaridade de cada un de nós que vai a permitir que a colectividade saíamos desta situación. Polo tanto, pídovos, por favor, extremar as medidas hixiénicas, ser máis responsables que nunca, manter o confinamento e como se está estendendo nas redes en todos os medios. Queda na casa. É a mellor prevención e o mellor que podemos facer individual e socialmente. Prevención, hixiene, responsabilidade, confinamento. Queda na casa. É a mellor decisión que hoxe podes tomar. Moitas gracias, bo día, ánimo, que desta saímos individual e conxuntamente.